Begonte es un municipio de la comarca da Terra Cha, en la provincia de Lugo. En 2021, frente al aumento imparable de los costes de la energía, el concello de Begonte decide impulsar una de sus iniciativas más ambiciosas, la creación de Begonte Genera, una comunidad local de energías renovables. Begonte Xenera é un mercado local de enerxía que pon a Begonte no mapa da transición enerxética en Galicia. Naceu no ano 2021 e contou con financiación de fondos europeos a través da convocatoria C Implementa 2 do IDAE, un proxecto que presentamos no seu momento por un montante económico de 5 millóns de euros con unha subvención de 2,5 millóns de euros. O obxectivo fundamental é acadar a soberanía enerxética e o maior grado de independencia enerxética do concello de Begonte. Co cal, conseguimos tres obxectivos fundamentais, que son un obxectivo económico, reducir a facturación eléctrica tanto para o concello como para os veciños e as pymes que forman parte desta asociación, un obxectivo medioambiental, lóxicamente, o que estamos a reducir é a pegada de carbono, a emisión de gases de efecto invernadoiro, e ao mesmo tempo cumplimos co obxectivo medioambiental da sostenibilidade e reducir a contaminación, e ao mesmo tempo deixamos un concello mellor para as próximas xeracións. E ao mesmo tempo tamén cumplimos co Pacto polo Clima e Enerxía ao que nos adherimos e ao que estamos comprometidos no horizonte de 2030. El proyecto ofrece grandes ventajas para sus usuarios y socios, reduce y estabiliza sus facturas de energía, desvinculándolos del mercado mayorista y de su volatilidad. Además, optimiza el autoconsumo, minimiza las pérdidas de la red y democratiza el acceso a la energía solar, permitiendo que todos los habitantes, y especialmente aquellos que puedan estar en situación de vulnerabilidad energética, se beneficien de una energía barata, limpia y de proximidad. Son membro do grupo Begonte Xenera, que é unha rede que promoveu o Concello de Begonte, que se basa no autoconsumo, unha rede local de autoconsumo de enerxía verde e local, apostando pola enerxía fotovoltaica. Con isto supón un descenso cualitativo no importe da factura que viñamos pagando anteriormente. O que vai pretender o Concello e a Rede Begonte Xenera é que case un 90% da factura non teña coste, só un pequeno coste de peaxe, e creo que tivo unha repercusión e vai ter unha repercusión moi salientable. Para min non hai máis que decir que oxalá o resto de concellos aposten por este tipo de iniciativas. Begonte Genera, un proyecto de futuro que ya es presente en Begonte.